Valgachora o asasinato machista da súa veciña María José Aboi a mans do seu marido. En sesión extraordinaria, a Corporación decretou 3 días de loito oficial polo crime rexistrado onte no lugar de Broncho, na parroquia de Sete Coros. Estar ao lado da familia, condenar enérxicamente a morte desta persoa, de María José, poñernos a disposición da familia e ao mesmo tempo, especialmente, intentar concienciar aos nosos veciños e veciñas que se algunha cousa ven que pode haber con respecto á violencia de xénero, pois que temos un equipo a través da Secretaría Xeral de Igualdade composta por unha psicóloga e unha abogada pois para tratar estes temas. Ás 12 do mediodía, veciños e membros da corporación entraban con caras serias no salón de plenos. A concelleira de Igualdade, Begoña Piñeiro, foi a encargada de ler unha declaración institucional apoiada por Partido Popular e Partido Socialista. No texto expresaron a súa máxima condena a este asasinato machista. A violencia de xénero cobrouse ante a vida da nosa veciña María José Aboi Guimarei. Unha muller xoven, con toda a vida por diante, con moitos soños por cumplir e metas que xa non poderá acadar. E os dous grupos políticos que a conforman, Partido Popular e Partido Socialista, expresan a súa máxima condena a este asasinato machista e mostran o seu absoluto rexeitamento a todas as formas de violencia contra as mulleres. A través da declaración institucional, a corporación apelou ao traballo conxunto entre institucións e cidadanía para erradicar esta violencia, un obxectivo para o que se precisa, aseguraron, de toda a sociedade. A violencia de xénero non é un asunto privado, senón un problema social que se combate con tolerancia cero ante calquera comportamento machista. As nosas nais, as nosas fillas, as nosas irmáns, as nosas amigas tamén poden ser vítimas de violencia de xénero. E como sociedade non podemos permanecer impasibles ante este atentado contra os dereitos humanos.